temos enganchados, sí. Xa temos as 6 personas, moi ben. Vale, pues vamos deixando que se vai rematando todos, acoplando. Xa temos xente. Sí? Vamos a ver. Un minutiño e arrancamos motores. Así xa nos vamos poñendo todos. Moi ben. Estamos. Sí? As 8 en punto. Arrancamos. Bueno, boas tardes a todos. Benvidos ao noso derradeiro día. Así que hoxe rematamos. Foron 10 xornadas divertidas. Bueno, por lo menos por a nosa parte foi bastante divertido. E nada, e hoxe toca concluir a faena. Así que agardo que disfrutasedes moito, que aprenderades algo. Seguro que xa sabíades moito, pero que aprendesedes algo e que poidades levar a práctica, vale? Dentro das posibilidades de cada un, dos sitios onde estemos e incluso do bolsillo, que é moi importante. Entón, xa son as 8, vale? É un minuto. Temos xa a xente, Uxía, vale? Uxía di que xa temos bastante afluencia de xente nas redes, co cual, nada, co cual vamos a arrancar. Por donde? Explicando as recetas de hoxe. Hoxe imos a facer as rosquiñas típicas, moi similares as que se atopan nas feiras, vale? Esas rosquiñas pequeniñas e que despois van glaseadas con azúcar. Entón, esa vai a ser a nosa parte de sobremesa, que é pola que vamos a comezar, como sempre. E na parte de salgado vamos a facer caldeirada de pinto. Señores, este peixiño que vedes aquí, que me dou un traballo de la leche conseguilo, porque son peixes de rocha, son peixes do día. E, claro, cando faz previsión do que vas a facer, a tan largo plazo, pois, pode ser que non o haxa ese día a vender. Entón, onte tuve que molestar, estiveron preguntando na noxe de Ribeira a ver se entraba algún pinto e tal, e ata hoxe pola mañá non puidamos saber se entraba o pinto. Pero, por sorte, aquí se molestaron os amiguetes onde sempre vou a coller o peixe e aquí temos o noso maravilloso pinto. Que pasa con este pinto? Pois con este pinto é unha auténtica maravilla. Explico-vos. Toda a vida a xente de costa, a xente do mar, elaboraba o pinto en caldeirada porque a xente non o consumía. A xente, os que non eran da zona. Por qué? Porque era un peixe barato. Sin embargo, eles que son moi listos saben que era o peixe rico. Este peixe se alimenta de cangrexos, de peixes pequenos, é dicir, é un peixe de rocha. Entón vai comendo todo o bom. Acumula unha grasa espectacular, unha grasa sana, unha grasa espectacular e danos un sabor único. Co cual, indo hoxe non é caro, vale? Pero pasou de ser un peixe moi pouco coñecido a ser un peixe xa con un pouquiño de caché. Para os mariñeiros xa sempre foi. Para os que ignorábamos, vale? Porque non o tiñamos tan a man, pero bueno, aprendemos un peixe maravilloso que está de luxo e en caldeirada nin vos conto. Entón, vamos a comezar por as rosquillas, pero eu vou facer unha cousiña antes de nada, vale? Atendede. Vou a coller o pinto. O peixe non se colle pola cola, prohibido. Se o collemos pola cola, esgaza. Vale, este resbala agora, porque está fresquiño e ten ese limiño de peixe. Collade os ollos, isto está impresionante, vale? Xa está limpo de todo.
Vedes? Entón, que vou a facer con isto? Cortarlle a cabeza, poñela aquí con un naco de cebola que vai facendo un poquinho de caldo. O que vos dicía antes, se nós collemos o peixe pola cola, que a veces, como estou pensando en varias receitas, a veces me lío só e me perdo. Se nós o collemos calquer peixe pola cola, como a parte da cabeza pesa máis, se máis ten a parte da barriga, o que facemos é romper a carne, esgazando. Entón, os peixes ou se collen por aquí, ok? Ou por os ollos. Así, deste xeito, o peso témolo nós na man e o que menos pesa non esgaza, ok? Vamos con isto. Para a cabeza metemos o coitelo debaixo da aleta dianteira e facemos un corte sesgado, de acordo? Vamos outra vez de aquí e así. Todo isto que ten carniña, isto non se perde, isto despois aproveitase. Nos vamos a poñer aquí para o caldo, o que sí que vou facer xa é cortar en rodaxas. Eso xa nos vai quedar para despois. Ollade que teño aquí unha escama. Isto é o que ten o pinto. Ten, non sei se se aprecia hoxe, dificilmente. Vale, pois imaginadvos unha uña dunha persoa, igual, é do mesmo tamaño. Vale? Ten unhas escamas inmensas e moi duras. Entón, claro, para limpalo, pois é costoso facelo na casa, máis engorroso, hai escamas por todos os lados. Ollade a carne, é tersa, é unha carne preta. Preta non quere dicir que sexa negra, que en moitos lugares xa sabemos que preto é negro, non, preta é que é unha carne tersa. Vamos. Isto. Hai que ter cuidado de que non nos veña o coitelo encima, non vedes? Quero collela, esbarbe. Pero bueno, damos boa conta. Así o que vou facer é limpar aquí, xa me queda listo. Xa que manchei a tábua para cortarle a cabeza, pois rematamos de ensuciala e despois non volvemos outra vez a voltas. Bueno, aproveitade hoxe, se tedes preguntiñas, incluso de receitas pasadas, vale, para poder responder a todas elas. Ou de receitas que nos déramos. Se eu vos podo axudar, xa sabedes que encantado. Vou usar aquí as ferramentas. Eso é, e así eu teño un paniño para poder secar. Bueno, estamos, o que vos dicía, para facer o caldiño, aproveito, estes son os rabechos, non xogan, aproveito media cebola e isto vai para dentro. Esta metade aproveitámola para a seguinte fase. Entón, mentres que non vamos... Desconectar a wifi, si eso. Si conecta, conecta. Si non desconecta a wifi, volves a conectar. Vale. Hai xente conectada. Pero? Non se aprecia nada. O sonido sí que entra. Como sabes? Moi ben. Imaxe non temos.
Ahora temos imaxe. Sí? Vale, a ver se nos confirman por aí. Sí, porque parece ser que hai un problema de redes que están saturadas, entón que se cortou a imaxe no momento, eu non avancei, para que ninguén se perdese nada. A cabeciña e aquí dentro con a metade da cebola. Listos, vale? Esquecémonos dela hasta que se vaya facendo. Vale, por onde nos vamos? Pois ollar, vámonos na parte da receita. Non sei se cando se cortou, é que eu estaba falando sobre que se tedes dúbidas de receitas pasadas ou de receitas que non demos, que as pagades, vale? Que xa nos vai transmitindo o xía. Entón vos, dade mantega. E aquí dentro temos a fariña. Vale, olliño, tedes a receita, creo que eran 200 ou 250 gramos, non me lembro agora, pero tedes a receita exacta colgada na rede, entón, ao milímetro, ok? Para que vos salga ben ao milímetro. E aquí dentro, xunto coa fariña, vamos a poñer 4 ovos. Eu aquí teño 5, por se acaso. 4 ovos non, 4 xemas, desculpade. Unha. Duas. Tres. Catro. Vale? Isto para fora. Ok. E aquí dentro vamos a ir incorporando a manteiga líquida. Vedes? Dades un golpeciño de temperatura e líquida. Atendede. Aquí podedes utilizar a mantequilla tradicional ou a manteiga cocida. De acordo? Podedes utilizar as dúas. Si podedes ter a manteiga cocida de vaca, nin vos conto, moito mellor. A receita gana moito. Entón, vou poñer, atendede, 2 pedriñas de sal, solo, para que non nos quede sós a masa. 2 pedriñas, vale? E aquí comezamos a remexer, vale? Con a man vamos remexendo e coa outra vamos incorporando a manteiga. A manteiga non pode estar quente, ten que ir fría. Pero isto é moi doado. Contar que o fagades con un pelín de tempo, despois deixades enfriar e acabouse. Non a mandar quente, porque estropeanos a masa, ao que buscamos hoxe. E aparte disso, que nos podemos queimar. Vale? Entón, por aquí, non marches. Vale, hai que traballar ben ata que quede moi ben. ¿Sí? Estamos. Vale, sentímolo hoxe, pero non sei que pasa que redes. Cousas do directo, verdade? Sempre se dixo así. O que vos estaba comentando antes de que se fose é que hai que amasala moi ben para que todo quede ben mesturado, ben ligado, senón o que pasa é que quebra. De acordo? Entón, a traballar a masa. Foi un anaquiño de casca de ovo. Esperade.
que mandamos a paseo. Bueno, non sei se podedes apreciar a masiña agora nas vosas casas, vale? Ainda lle falta un chisco, por qué? Porque rompe, vale? Quebra. Entón temos que seguir traballando. Aí. Moi ben. Agora, que faríamos a continuación? Pois sería deixar repousar a masa unha hora ou hora e media, vale? Como sempre, nos vamos a continuar, xa sabedes, cuestión de tempo. Entón, nos vamos a continuar con ela, pero deberíamos deixala repousar, de acordo? Que nos acontecería aí? Pois que se deixamos repousar, despois deixase traballar moito mellor, vale? Porque a masa descansa. Vale, collade a masiña, vale? Vedes o que acontece aí, da que quebra. Se deixamos repousar, solucionades a papeleta, vale? Eso sí, ven a masadiña e estamos. Mentras tanto, isto é agora. Vale. Así, preparamos unha bandexiña de forno. En vez de utilizar o papel sulfurizado, podemos utilizar fariña, no fondo. Eu utilizo ese papeliño. Vamos a poñer aquí unha gostiña de alegría. Aquí vai nos a dar moito aroma na nosa masa. E vamos silando. Vale, e agora teríamos dúas maneiras de facer as rosquiñas estas. Unha, que sería estirar a masa sobre o mesado, facer unhas tiras como de 10 centímetros e enrolar. Ou o que vou facer é hoxe. Vale, vedes o que é non darlle repouso á masa, vale? Quebra. O que vou facer é hoxe, a ver se consigo que se unifique un pouco máis. Vamos a traballar aquí a ver se deixa un pelín máis. Vale. Vale. Vamos a quebrar, pero é por falta de repouso, non é por outra cousiña máis. Pois vámonos a facer máis anchotiñas e solucionamos a papeleta, vale? Vedes, como estas. Entón, facemos así, como un churro, de acordo? Vámonos aproveitando o dedo índice e enrolamos. Non buscar, de acordo, non buscar que vos queden perfectamente redondas. Estas rosquillas nunca o foron, de acordo? Entón, sí. Moi ben. Se veredes despois, incluso o círculo central desaparece. Por qué? Porque van a medrar despois no forno, entón desaparece o círculo. Perdón. Esperade, que pongo así. Van salir boas, tosquillotas.
Vale, vedes a masa que a medida de que vai avanzando o tempo está para traballar mellor. Vedes? Ainda así quebra, pero voltamos a unir. Así. Perfecto, se che irá aquí a caldo de peixe. Está fervendo todo iso e ademais ben. Vale. Por certo, mentras tanto, o forno a 230, potente. Vale, aí vai a traballar o cociñado durante o forneado, durante uns 20 minutillos, que nos queden as rosquillas con un tono tipo area, vale, así dourado pero intenso. Aí. Perfecto. Non temos preguntas, Uxía? Non che chega nada? Non? A ver se vai ser a rede que está saturada. Están enganchados, verdade? Temos a xente aí pendente de nós. Perfecto. Vale. E vamos con esta última. Importante, vistes que non utilizamos nada de azúcar, nin gota. Iso porque despois xa vai levar un bo baño. Entón, meterlle máis metralla é absurdo. Moi ben. O dito, non as deixar perfectas. Non ca forno. Este tipo de rosquillas, despois con glaseado, vale? Xa quedan así con formas raras e tal, e o bonito. Cando vamos ás feiras, velas nas feiras en cestos, vale? E así en pequenas montañiñas con ese glaseado, e raras son preciosas. Señores, isto ao forno. Perfecto. Cerramos. Son agora 22 sobre 40. Veredes, isto para unha beira. Vou apagar. Deixamos aquí nunha beiriña e utilizamos un recipiente amplio para poder traballar. Por onde vamos a comezar? Pois temos doado. Vamos a comezar polos allos. Golpe intenso. Vale, que quede esparramadiño. E vamos a utilizar os allos coa pel. Entón, esperade, que tiñamos pechado isto. Así. Aceite para dentro. Arrancamos motores. Os dentes de allo coa pel xa os podemos incorporar. E, mentras tanto, vamos picando cebola. Claro que temos aquí unha capa, a externa esta que non me gusta nada, está moi dura. Así. Está a paseo. Agora xa é outra cousa. Comprou unha pregunta con respecto A rosquillas, sí. que tipo de sal usaches ou que pode usar? Que tipo de sal? Unha sal iodada, normal, unha sal mariña iodada. Sal fino, sal grosso. Pero unha sal normal. Eu utilizo casi sempre sal grosso. Casi sempre. Para determinadas cousas non nos valen, pero para hoxe sí, porque se desfai moi ben. Vale? Pero unha pizquiña de nada. Moi, moi pouca. Solo para contrarrestar e que non quede sosa a masa. Nada máis. Vale, vistes? A metade da outra cebola picada. Para dentro. Así.
E por aquí. Pemento, medio pemento vermello. Lo hacemos. Listo. Pero ahora, este non picamos tanto, de acordo? Picamos. Así. E agora, así. Vale, xa vedes que quedan anacos máis grandóns. Perfecto. Ahora, vamos remexendo, señores. Incorporamos o pemento. E voltamos a remexer. Así. Mientras tanto, vamos cos tomates. Un temos que quedar maduriño de todo. Bueno, temos que incorporar maduriño de todo. Mirad o que teño aquí. Lembrádevos o outro día de Clara, verdade? Estes son dela. Estes tomates son de Clara. Aquí está o que vos comentaba outro día, de compartir as cousas. Vale. Maduriño. Maduriño non quere dicir que este pasado, que este podrido. Non, non, ten que quedar maduriño para que se desfaga. Ollade. Están perfectos. Ten a nosa marquesa uns tomates moi xeitosos. Moi ben. Vamos a ir agora, Aquí só vamos a utilizar un tomate, despois o outro para un pouquinho máis tarde, veredes. Así. Así. E así. Perfecto, todas estas peles para esta banda. Señores, incorporamos. Listo. Limpamos. E xa nos vimos coas patacas. Moi ben. Pois agora temos, verdade? Que se vai a desfazando. Pataquiñas. A pelar. Aí. As rosquillas van medrando, Oxe, por favor, avísame se me despisto, vale? ¿Cuánto tiempo hay? Eran hasta el 40. ¿Vale? Ahí. Iso xa ten moi bo aspecto. Vamos a ir agora con ele. E, por certo, as patacas tamén son de Clara. E todo da marquesa. Patacas de Clara. Tamén me avisou que este ano lle saliran algunhas ocas polo medio. Aí.
poucas non sei, pero entremesadas son, Perfecto. Isto xa non xoga. As pataquiñas ao coitelo en auga. Aquí estamos lavadiñas. Vale. Vou a revirar hoxe para que a xente vexa. Non se ve nada, verdade? Non se vai ver moito, ten moi pouquinho fondo. Bueno, o que fixemos é unha boa cama, vale? Coas verduriñas que incorporamos aí dentro. Vamos, sí, patacas. Aquí podemos cortar en anacos grandes, como se fósemos a cocer unha pataca tradicional, vale? E incluso con monda tamén as podemos incorporar. Podemos cortar tipo para vega, un pouquinho máis grosas, ou escachalas, eu escachoas. Vale, xa vos dixen outro día porque escacho as patacas, porque así solta a fécula, vale, e axúdanos a que o caldiño quede máis denso, vale, para dentro, un corte e escacho, un corte e escacho. Pois ten razón clara. Salen hojas. Limpámolas. E non ten ningún problema. Perfecto. Alá. Todo un cariño. Vamos a remeter as pataquinas. E aquí vamos a poñer a carne de pementos chouriceiros, vale? É un pemento así máis alongado, moi carnoso, e o que se fai é asalos, vale? E aproveitar a carne. Ou hai que nos deshidrata, vale? O deixa secar e despois, unha vez secos, para que así é unha maneira de conservarlos durante todo o ano, unha vez que están secos, vale, para recuperar de novo esa carne, sumerxilos en agua morna, eles volven a hidratar, e que a parte traseira do coitelo, que non corta, raspamos e retiramos a carne do pemento. Entón, aquí dentro xa temos unha boa mestura. Por aquí, eso vai de falla. Incorporamos sal grosa. Vale. Un chisco de caldo. Así, ata cubrir as patacas. De acordo, o que queremos agora é que as patacas vayan cocendo, que vayan adiantando. Eu vou ordenar un pouco isto, aparte porque teño a sensación de que vou acelerar demais hoxe, verdade? Vou acelerar hoxe, o vou normal, como é o animalismo sempre, así acelerado. Entón, bueno, teño un tomate que reservamos para despois. Temos por aquí un chisco de pimentón. Vamos a incorporar un pouco de pimenta moída agora. Perfecto. Por aí temos o pinto cortado en rodaxas. De verdade, queremos comer pinto, non queremos que se nos desfaga por aí. O pimentón, o tomatiño, e estamos. Mentras tanto, vamos con outra parte, mentras que iso vai cocendo. Isto pode pasar para aquí, para que non nos moleste. Outra pregunta. Así me gusta. Cal é outra pregunta? Por que se pode reemplazar o pemento chouriceiro? O pemento en xeral. A ver, a persona que nos preguntou, que nos aclare se é o pemento chouriceiro ou o pemento en xeral. Vale? A ver se nos lo aclara. Seguro que che escriben rápido. Mentras tanto, algo máis hoxe? Non?
Eu estou buscando azúcar. Este xa vai por bo camiño. É o chouriceiro, pregunta. Vale. Por cal? Por as ñoras. Lembrade por das ñoras? Sabedes o que son? Que tamén é outro formato de pemento moi carnoso. Non sei de onde non se escribe, porque a mellor facilítame máis orientarme. A ver se tamén nos contan de onde escribe e eu oriento un pouquinho máis. En casi todos os lugares temos algún tipo de pemento seco. Vale? E se en Latinoamérica hai 80.000 tipos de pementos secos, 80.000. Entón, utilizar un pemento que sexa potente. Da Argentina hai 500.000 tipos de pementos secos, moitos pementos secos. Entón, o que podemos buscar é un pemento carnoso. Se nos gusta ese toquiño picante, como o animaliño que tedes aquí, pois si, utilizar un pementiño que este seco e que teña ese toque picante. O dito, hidratadelo en auga morna e despois raspades que a parte traseira do coitelo e incorporadelo. E se non vos gusta o pemento, pois directamente non utilizar. Se van a ter sabor a bondo aí dentro. Vale? Non sei se me lo poden aclarar. Pero bueno, se en Europa hai pementos secos de todas as esquinas, en todas as partes do mundo, que todo Latinoamérica hai pementos miles, a patadas. Vale. Vou buscar un platino. E en Europa xa só que a influencia dos italianos, do que vai de España hai pementos para unha boda, pero senón tamén os italianos que se encargan de repartir todo tipo de pementos secos, dende Francia igual. Non temos excusa. En Europa estamos que refríe un pouco, vale? Adiantamos. Xa vos dixen moitas veces que este forno vai como un avión. Atender. Vale, o burato desapareceu. Pois vou apagar aquí. Temos que deixar que eso relaxe e enfríe, de acordo? Vale? Entón, deixámoslo aí. Ten que coller consistencia. Hai quen incluso, dependendo do tipo de manteiga que utilice ou o tipo de fariña, a deixa para 2 ou 3 días sin tocar. As meten unha vez que enfrían nun recipiente que non lles deu aire, 2 ou 3 días e despois van a glaseando. Ok? Vámonos nós con isto. A enfriar, vale? Con auguiña e que vaya fervendo. Moi ben. Estamos. E aquí xa temos para ir avanzando agora, Vou ver se me achego con vos aí un pouquinho e vos ensino o que temos aquí. E que me dá rabia que non o deixades. Deixadme poner o pano en condicións para agarrar ben a poquinho, vale? Moi ben. Vale, Uxi? Non se aprecia nada? Esperade que movo o foco. Sí? No, levanta un pouco máis o foco, por favor. Aí estamos. Bueno, vedes o que temos aí? Todo un caldiño coas patacas. As patacas ainda lle faltan un chisco. Pero é normal, ainda van a rematar de cocer. Entón, continuamos, vale? Vámonos. Aí o temos. A potiña grande, pero para facer unha boa caldeirada pois ten que ser un problema da derivada da tormenta.
bueno, a ver se alguén nos fai o favor e nos manda unha pequena sinal de que estades conectados, porque aquí temos, estes días estamos con tormentas, que levamos todo bravo sin chover e agora está apretando, entón debe derivar de aí das tormentas que xa sabedes o que acontece. Que están e que me escoitan ben. Vale, perfecto. Pois se mirades, se me escoitades ben, nós aquí non podemos estar porque hai... O problema é ese, debe ser que levamos estes días con tormentas moi potentes e entón, pois, aí debe estar o gran fallo, vale? Vamos a continuar, ainda que nós non temos así moi boa tal, pero se nos confirmades, como lle están dicindo hoxe por Facebook, de que estamos conectados, vamos a avanzar. Entón, nós antes non continuamos, unha vez que soubemos que se cortou non continuamos, co cual aquí seguimos coas patacas, sin máis, vale? Están as patacas cocendo no caldiño. E aquí atrás temos o peixe, que é o que iba a facer eu agora, asarle unha auliña para que non nos vaya con escamas, vale? Entón, vamos a continuar neste punto. Avanzamos. Moi ben, vale? Peixiño lavado. Entón, avanzamos por aquí. Siguen conectados, verdad, Uxía? Sí? Vale, de vez en cando mandádnos saúdos ou mandádnos algo para confirmarnos que estamos aquí, vale? Que nos seguides. E sobre todo que se ve, porque a mí congelado se ve non se ve, se non se ve... Non se ve, non podemos saberlo. Por favor, confirmade por aí. Entón, aquí dentro, pimentón doce. E damos unha voltilla. Moi ben. A continuación, peixe. Sí, que se escoite que se ve. Pois perfecto. Pois se vos escoitades e vedes para nós é o mellor. Pois xa está. Vale, estou colocando o peixiño dentro, ok? Sin máis, este xa se vai a paseo. E agora o que temos que facer aquí é incorporar o resto do caldiño. Sí. Aí. Lembradevos que tiñamos entón, todo isto para dentro. Así, neses cuartos. Feito. Entón, deixadme poñer orde e limpeza. Mais que nada, é para que non deixades aquí sobre o mesado nada que non nos faga falla e que interrumpa, vale? Vámonos co almíbar este que temos aquí. Ides ver como facemos. Bueno, só tivemos sorte de que ao ter que esperar, porque se cortaba a sinal seguido, podose colgar. Estamos. A cámara dinos que sí, ¿Qué? Continúo. Vale. Volvédenos a confirmar, por favor, que aquí xa dou outra vez cerro. Que esteades por aí.
Hoxe va dar vos as clases. Estades máis comunicados que a nós, En principio sí están. Están? Vale. En principio. Pois perfecto. Bueno, o que vos dicía, as rosquillas deberían de repousar ben. Xa vos dixen, incluso hai xente que as deixa 2, 3 días. Nos vamos a ver se rematamos hoxe o programa, porque con estes atrancos, entón, no lugar de pasarlas por aquí para que non se nos desmonten agora, vou nas bañar, vale? E andando. Cuando repetimos a casa en cámara, confío en un Si podo repetir? en que vas a bañar, porque Ah, vale, repito, me está dicindo Xía que o repita por si acaso. Que si estuveran ben tierneciñas, están frías pero están tiernas, o que vamos a facer é bañar, de acordo? en que vas a bañar. Ai, en que as vou bañar? Perdón, eu soltando a chapa aquí, soltando o rollo todo. Auga e azúcar, vale? Se utilizamos 200 de azúcar, 100 de auga. E cando teñamos isto en modo fío, é cando bañamos as rosquillas. Mirade. Xa o vamos ter agora mesmo. Aí vamos a ver os viños, aí vamos. No, falle falta un chisquiño máis de auga. E volver a cocer. Así. Si vedes que vos queda pero si vedes que xa vos queda demasiado aquí na tixola, volvemos a incorporar un pouquinho de auga. Vedes, este é o escarchado que buscamos. E o vamos a hacer xa en 2 segundiños outra vez. Xa vos digo, metade de auga que de azúcar. Aí vamos. Vale, xa case. Dentro de pouco comeza a facer frío. Ollades. Temos frío. Ok? Vedes? É frío. Este é o frío que buscamos. Vale? Vamos a bañar as rosquilliñas. E deixamos a refriar. De acordo? Aí o temos. Xa vos digo, se as rosquillas as temos ben frías, ben repousadas, isto podemos facer directamente na tixola. Aí. Moi ben. Xa chega as rosquillas da feira. Ok. Que vai acontecer? Que en canto iso enfríe, máis azúcar prohibido.
Prohibido que despois poñede por malos e botades non hai culpa. Vale. O peixe non ten que cociñar horas. Ten que cociñar o xustiño, dime, Uxía. Que continúe, trabou? Vale. Volvome a repetir. Isto temos o listo e que digo que o peixe non ten que cociñar horas. Ten que cociñar o xustiño e o xustiño son escasos minutos. Entón, esta caldeirada non está perfecta, está que alimenta. Vou tratar de chegarme aí. Vale, vámolo consinar. E non temos moito máis. As rosquillas que arrefríen e isto nada, isto pagarlo e comelo, non queda outra. E con eso estou un pouco perdido entre que cortamos, non cortamos, bueno, cousas que acontecen porque teñen que acontecer, porque dependemos do tempo moitas veces. Entón, vou me barei Uxía? Sí? Vale, vamos un segundiño e vamos a ensinar como temos a caldeirada esta. Preciso que me chegues un pouquiño foco, porque non sei se vou ter moita posibilidade para editar isto, vale? Espera un momentinho. A ver que vou ver máis. O sonido non vou ver máis. Está entrando o sol, e xa estamos, non sei tamén. Vamos, a ver se conseguimos rematar hoxe. Vale? Bueno, vamos a ensinar por aquí, a ver se conseguimos ver. Sí, algo sí que se ve. Vedes a caldeiradiña, todo o caldo que temos dentro, esta maravilla. E, señores, isto está para mollar pan, non hai outra. Entón, isto vamos a deixar aquí. As rosquillas arrefriando, xa estamos hoxe. E xa me despido hoxe dende aquí, dende esta banda, porque senón hoxe non nos rematamos. E me dá pena non despedirme. Entón, nada, último día, a trancas e barrancas, creemos que debido ao temporal, vale? As tormentas ou que fose. E se non son de agora, son de hai nada, hai un ratiño. Entón, pido desculpas por esa parte, pero que son cousas que non dependen de nós. Co cual, moitas grazas a todos por estar aí todos os venres a aturarnos, vale? Que é bastante. Apertas a todas as puntas do mundo, dadevos por saudados todos, Argentina, Venezuela, Uruguai, Brasil, Cuba, Estados Unidos, México, nos vamos a Europa, nos vamos a miña gran querida Suiza, nos vamos a Francia, nos vamos a Inglaterra, nos vamos a todas as puntas do mundo. É dicir, estamos en todos os lados. Somos galegos, buscámonos a vida por todas as puntas e aí estamos e aí o demostramos. Así que recibido unha forte aperta, a ver se nos vemos pronto. Dende aquí tamén darlle gracias a Uxía, porque estuvo todos os venres aquí manexando o cotarro. Ven para cá, Uxía, e te despides da xente, fai así un saludiño rápido e así polo menos a xente ponche cara. Ven co famoso bozal, ca mascarilla, co bozal que lle chamamos nós. A Lidia, que é a propietaria do establecemento onde estamos, que é Vicente de la Fuente, tamén dalle moitísimas grazas porque todos os venres estábamos aquí dándolles a lata. E nada, e grazas a vos, que vos coidedes, que pasedes ben e todas esas cousas. Así que ata lindeira, a coidarse.